O obxecto desta comparecencia é presentar a campaña ca que o Bloque Nacionalista Galego vai a desenvolver de aquí ao 25 de xullo, coa que nos imos a facer un chamamento a participar na manifestación do Día da Patria Galega a celebrar o 25 de xullo. Día da Patria Galega na que expresamos a nosa vontade irrenunciável de exercer os nosos dereitos nacionais en defensa da nosa existencia de pobo con dereitos. Como comprobaredes, este ano facemos a presentación da campaña con máis antelación do habitual, e isto é porque imos a facer unha campaña máis intensa con un doble obxectivo. Por un lado, facer, evidentemente, un chamamento masivo a participar nesa manifestación do 25 de xullo, mas tamén facer unha campaña intensa de explicación das nosas propostas de rechazo ás medidas que se están a tomar tremendamente lesivas para a maioría da poboación. Un Día da Patria Galega, 2012, que o Bloque Nacionalista Galego convoca baixo lema que vedes aquí, que rescata os teus dereitos en Bloque Podemos. Facemos a convocatoria baixo este lema e non por casualidade, senón con moita intencionalidade, non frente aos que propugnan e teñen como único obxectivo e prioridade rescatar aos poderosos, aos causantes da crise. O BNG ten como prioridade rescatar a maioría social. Frente a un Partido Popular que ten como obxectivo rescatar a banca privada a costa de espoliar, de roubarlle ao pobo dereitos, servizos públicos, o BNG fai un chamamento a mobilizarse, a traballar para rescatar esos dereitos roubados. E facemos un chamamento a facelo colectivamente, a facelo en bloque, no convencimento de que así colectivamente seremos quen de acadar os obxectivos. Este Día da Patria celébrase nun contexto xa non de crise, senón, como decía antes, de roubo, de espolio, de dereitos que se tardaron anos en conquistar. Nun contexto onde as condicións de vida de miles de galegos e de galegas empeoran, con moitas situacións dramáticas, situacións persoais que empeoran cada día. Empeoran con cada unha das medidas que toma o Partido Popular e con cada unha das medidas que debería tomar e non toma en defensa de sectores productivos, en defensa da economía do país ou medidas para acabar coa lacra do paro. O balance de tres anos de legislatura do Partido Popular en Galiza e de Núñez Feijóo como máximo responsable, dende logo, non pode ser máis dramático. Máis de 277.000 persoas sin emprego, unha taxa de paro xuvenil de menores de 25 anos por encima do 40%, a práctica casi definitiva dunha entidade financiera propia, perda de poder de producción industrial a pasos axigantados, un sector naval que perdeu nos últimos anos miles de postos de traballo, un sector gandeiro onde en tres anos se pecharon 2.500 explotacións, un sector turístico que cando no Estado español aumenta un 6,5%, en Galiza descende case un 13%, un aumento exponencial dos eres, é dicir, balance dramático. Un Feijóo que efectivamente non ten balance que presentar, fuxe permanentemente das súas responsabilidades e que agora ten unha nova especialidade, que é a de desprezar e ningunear ao Parlamento Galego, que desde o BNG queremos lembrarlle que é onde reside a vontade popular dos galegos e das galegas. E ningunea e despreza o Parlamento Galego cando furta información o contido dese convenio que nos temos que chamar fantasma porque non o coñecemos, asinado con PEMES, furta a vontade do Parlamento Galego cando veta a Comisión de Investigación sobre Nova Caixa Galicia, e furta a vontade e ninguneo o Parlamento Galego cando obstrúe o debate sobre ILPs demandadas por miles de cidadáns deste país, como o caso de a ILP para defender a permanencia de preescolar na casa ou a ILP
presentada por SOS Sanidade Pública para demandar unha sanidade pública de calidade no noso país. Como dixen antes, baixo o lema Rescata os teus dereitos en bloque Podemos, imos a celebrar este Día da Patria, unha campaña moi intensa, con actos en todo o país, actos diversos, vai haber grandes mítins con participación do portavoz nacional e do candidato a presidencia da Xunta, mas tamén miles de actos de menor entidade, charlas, encontros, onde unha vez máis a militancia do BNG vai ser a gran protagonista e vai a facer un contacto con miles de persoas para explicarlle as nosas propostas e para animalas a participar nesta manifestación do 25 de xullo. Con esta campaña tamén queremos facer un chamamento á necesidade de convertir a disconformidade, a indignación en actuación. É preciso non solamente laiarnos do que está a pasar, senón a necesidade de organizarse e de actuar. E para elo, chamamos a esa Galiza que se está a mover en defensa do ensino público, en defensa da sanidade pública, en defensa dos estafados das preferentes, en contra da reforma laboral, en defensa dos dereitos das maiorías, a que se sumen ao proxecto do Bloque Nacionalista Galego no convencimento que ese traballo colectivo terá os seus froitos. E facemos tamén un chamamento a rescatar estos dereitos individuais e colectivos, mas tamén un chamamento a rescatar os dereitos de Galiza como nación. Nun contexto onde cada vez é maior a recentralización do Estado español, e aquí coinciden tanto o Partido Popular como o Partido Socialista, en un contexto onde hai unha constante cesión de soberanía, xa non a Unión Europea, sino aos que non se presentan as eleccións, como é o Fondo Monetario Internacional ou o Banco Central Europeo, e logo estas instancias están afastadas da nosa realidade, son as que toman cada día decisións que nos repercuten dun xeito gravísimo. Desde o BNG consideramos que é necesario rescatar os dereitos de Galiza como nación, máis que nunca reivindicamos a existencia da nación galego e a necesidade de soberanía frente a esa globalización que o único que significa é desregulación, precariedade laboral, pérdida de dereitos, privatización de empresas públicas e de servizos públicos. Galiza necesita soberanía e capacidade de decisión para resolver os nosos problemas e responsabilizarnos do noso futuro. Necesitamos soberanía para reactivar a nosa economía, mas tamén para desenvolver en plenitude a nosa identidade nacional, empezando pola lingua e a seguir pola nosa cultura. Facemos, en resumo, un chamamento a unha participación masiva este 25 de xullo, un chamamento aos galegos e as galegas que non aceptan esta situación, que non están dispostos nin dispostas a tirar a toalla, un chamamento a participar en esta gran manifestación que vai sair da Alameda de Compostela ás 12 da mañán, que percorrerá as rúas de Santiago e rematará na Praza da Quintana, como é habitual. Un Día da Patria Galega que, ademais dun día de reivindicación, tamén é un día lúdico e festivo, e tamén facemos un convite, un chamamento a que os galegos e galegas participen nos actos de convivio que o BNG tamén organiza, tanto o 24 e o 25, que o festival, como a toda actividade desde xantares e actividades lúdicas que se van a celebrar na Carballeira durante toda a tarde do 25. Facemos un chamamento a participar masivamente na manifestación do Día da Patria Galega para reivindicar máis poder político para Galiza, para rescatar os nosos dereitos no convencimento de que en bloque podemos.